Galicia calidade. Pois totalmente, porque ademais levou o selo galego a todas as partes, pero en principio non era este o seu camiño. Podería ter sido odontóloga, economista, empresaria ou mesmo pintora. A cousa é que a TVG cruzouse no seu camiño e deulle a oportunidade de facer entrevistas en profundidade con apenas 20 anos. Despois nos dirá ela si quere o que lle dixo Fernando Rey ao rematar a grabación daquela entrevista. O caso é que, insisto, resumir a súa traxectoria nesta televisión é complicado, pero imos tentalo. Boas noites. Moi boas tardes. Se lles decimos que Silvia Jato é licenciada en Ciencias Económicas e Empresariales, quizáis pensen que estamos a falar dunha Silvia distinta que o público coñece abondo, pero non. A presentadora de multitude de formatos de éxito nos últimos 30 anos, si, 3 décadas, é tan famosa como descoñecida en moitos aspectos. Recentemente foi nomeada Miss Nacional, Silvia Jato. Efectivamente, en 1988, Silvia comezou a súa carreira como modelo grande, sendo proclamada Miss Lugo, logo Miss Galicia e, finalmente, Miss Nacional, nunha época que iso significaba ser recibida en audiencia polo presidente da Xunta e mesmo ser recoñecida como lucense do ano. A televisión cruzouse enseguida no seu camiño. En 1990 debutou como presentadora precisamente aquí, na TVG. Esta noite é unha noite moi especial, porque inaugurámolo e porque temos cousas que lle van a encantar. Sabor a ti permitiulle entrevistar a grandes persoeiros galegos e soubo aproveitar ben esa oportunidade. Silvia foi elexida nada menos que para presentar o programa de fin de ano. Boas e sabiosísimas noites. Compaxinou os seus estudos económicos coa televisión e apenas 4 anos despois foi fichada por unha canle privada nacional e converteuse na primeira presentadora dun dos concursos máis populares dos últimos 20 anos. Silvia é unha das comunicadoras máis queridas do país, pero non esquece a súa terra e considera que ten un compromiso coa televisión que lle deu o primeiro pulo. Por iso regresa a galega de xeito intermitente, pero constante. Celebrando Samaín, verdades? Pois sí, porque Querida ademais é unha festa que ten Jato. moita tradición. Boas noites, Aquí, Galicia, Galloso, boas noites a todo o mundo. En toda Europa. En 2009 formou parte da familia de Luar. Na tempada 2014-2015 presenta semanalmente a Nosa Nube na noite e cada día Boas tardes. O seu último programa para esta casa foi Os Nosos Sabios en 2019, pero estamos seguros de que non será o derradeiro. Silvia é pura televisión. Jato é TVG. Buah, que pasada. Ademais, con moito orgullo, con moito orgullo. Jo, estás Rocío. emocionada, Silvia? Sí, porque acabo de ver imaxes que bueno, pois non sei cantos anos non vin. Entón, isto sempre, pois, emocionate moitísimo, é verdade. Claro, porque que Compañeiros, recordos, platós, equipos, hai, pois nada, acabo de ver o rexidor que tedes, que maravilloso, Santi. Noso Santi. Todo isto, pois, claro, pois, como diría o rei emérito, te chea de orgullo e satisfacción. Pero é verdade, é moi bonito porque nunca hai que non mirar atrás. Hai que mirar atrás, hai que mirar as orixes e hai que ser agradecida. Claro, de feito, Silvia, cando ves a esa Silvia, non pasa uns anos, sempre ve a vida con máis perspectiva, non sei, eres unha Silvia diferente, que queda desa Silvia dos inicios aí. Queda dunha idade, vemos aquí na bancada nova da mesa, queda non? Queda sempre, pero hai que renovarse, non? E a renovación sempre é moi importante. Eu penso que cada ano aportache coñecemento, aportache experiencia, aportache novos proxectos e todo iso sumado pois fai que cada ano, cada proxecto sexa diferente e non, pois, sintaste como unha funcionaria, non? Que iso non é bonito. Non perder nunca adrenalina. Bueno, e chamoume moito a atención. atención, Alejandro, ese momento que recuperabas de que os inicios de Silvia Jato, ese momento que víamos de Silvia Miss, que eu eso non tiña nin idea. Sí, mis labores, sí. Desgraciadamente, non conservamos as imaxes de cando fuches proclamada Miss Lugo, Miss Galicia, Miss Nacional. Pero que... os nosos compañeiros de
arquivo, documentación, digitalizaron en exclusiva para este programa unha audiencia que tiveches con Fraga para felicitarte, que era o presidente da Xunta. Atentos, entre outras imaxes que vamos ver. E tiña unha foto miña, e decía, non me quitedes esa foto que é o mellor que ten Galicia. Bueno, pois atentos, porque entre outras cousas, por exemplo, esa primeira entrevista de Pemón Bouzas en Noite de Estelas, moi atentos a esa conversa A ver. con Fraga. Ui. Ai. Para min isto... Silvia Jato pode presumir tamén de ser filla de unha muller que hai uns cantos anos foi Miss Lugo, a súa nai, por suposto. Tamén acompañada polo seu pai, Manuel Jato, entrenador de baloncesto. Como vas a misturar as dúas cousas? Estar sentada nun sillón de dentista e participar nunha pasarela? Pues no lo sé, en realidad no lo sé, pero voy a intentarlo, eso ante todo. ¿Quedaches contenta? ¿Esperabas conseguir ese premio? No, me quedé asustada. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. ¿Queréis sentaros, por favor? Sí, en Madrid. Ah, en Madrid. Estoy en Madrid, en el CEU, estudiando económicas. Dedico mucho máis tempo a eso. Sí, A máis do seu traballo profesional, nestes momentos figura como aspirante a Miss Universo Juvenil.